crear un xardín no noso instituto. Entonces, os rapaces teñen que tomar medidas de canto ocupará, demos o plan, os elementos que van a formar parte do xardín, e teñen que calcular as distintas áreas que ocupan cada un dos elementos e facer un diseño propio cada un deles. Entón, hoxe fundamentalmente era tomar medidas e pensar como queren colocar cada un dos elementos. Estánse divertindo, están tomando, as medidas salen diferentes, están arreglando, consensuando, buscando solucións, que é do que se trata tamén. Fixemos un plano do que vai ser o noso xardín botánico. Estamos facendo as medicións para saber onde temos que poñer as cousas e como queremos distribuílo. E a verdade é que estamos pasando moi ben. Unha das cousas que máis nos gustou, polo menos na miña opinión, é que estamos compartindo moito tempo con uns amigos. Eu estou, por exemplo, anotando cousas con Irene. Estame gustando moito o que estamos facendo porque, ademais, ao principio tamén nos fixeron unha explicación que foi moi boa. A min gustoume moito ver xardíns de todo tipo e agora mesmo estamos facendo un xardín. Bueno, a min gustame coñecer máis as persoas que están en terceiro porque casi que nos olvidamos delas. Bueno, somos compañeros de instituto, entón cando estamos aquí, pois é máis como se formos un grupo, unha clase, e coñecemos mellor. Tamén me gustou bastante, como dixo Carmen, a explicación do principio, porque os xardíns ao longo da historia podemos ver como cambiaron moitísimo. A min, personalmente, o que máis me gustou foron os árabes. Logo que vai ser, David? Tesnos que facer ti ao longo do